Permitideme que empece en Lugo dándolle un abrazo e un agradecemento aos compañeiros de Lugo, representados no seu secretario provincial, recentemente elexido José Ramón Besteiro, e singularmente o noso presidente do Partido Socialista de Galicia, Pepe Orozco. A Pepe e a José Ramón, que representan o que é unha realidade dunha parte moi importante de Galicia. Unha alcaldía donde, sigo dicindo o que dixen moitas veces, donde Pepe Orozco é sinónimo de proximidade, de solución dos problemas ciudadanos, de compromiso con Galicia e compromiso co socialismo. Gracias, Pepe, por as túas verbas. É donde José Ramón representa pois a esa parte de Galicia, da Galicia interior, que lle supo parar os pés á dereita no seu momento e o máis importante, que llos sigue parando e llos vamos a seguir parando. Compañeiros e compañeiras, para nós é unha executiva importante, porque antes de onte, rematamos un proceso que era a elección das nosas estruturas provinciais. Co Congreso de Pontevedra poñemos fin a ese elemento que é renovar as nosas direccións. Fixémolo en Madrid na Federal, en Sevilla na Federal, fixémolo en Galicia, fixémolo posteriormente en Ourense, Lugo, Coruña e Pontevedra, e hoxe estamos todos reunidos e traballando, aceptando esa nova solución democrática en cada provincia para poñernos ao que nos ocupa. E o facemos, compañeiros e compañeiras, salindo dos congresos para darlle solucións aos cidadáns. Unhos cidadáns que están a vivir con nós e nós con eles o momento máis dramático da economía galega e o momento máis dramático da economía en España. Unha vez que rematamos estes procesos que definen as direccións provinciales, vamos a aprobar un calendario para pechar esas asambleas locales e vamos tamén a preparar todo para ese Comité Nacional, primeiro Comité Nacional que celebraremos ca nova dirección, donde marcaremos o calendario das primarias en Galicia. Estamos xa, compañeiros e compañeiras, nas propostas e solucións para os cidadáns. En unha Galicia que está a vivir, como o resto de España, atónita e sorprendida o comportamento do Goberno do Estado. Con un presidente da Xunta de Galicia que comprobaríades este fin de semana que desapareceu. Que cando falaron todos os líderes sociales, sindicales a oposición, non hubo presidente de Galicia nin o venres, nin o sábado, nin o domingo. Non aparece porque era moi difícil explicar o inexplicable. Esa tarefa solo é capaz de afrontala Mariano Rajoy, que nos quixo vender a todos unha cousa que é sencillamente incomprensible. Mirade, a realidade é moi dramática. E nós temos que abordar a solución a esta realidade con dúas palabras: con responsabilidade e pedindo responsabilidades. Que a responsabilidade que dá un momento dramático donde os homes e mulleres de Galicia e de España non entenderían que estemos a outra cousa máis que a socorrer os intereses de un país que foi abandonado por os seus dirixentes. Este goberno do Partido Popular, este Mariano Rajoy, este Feijóo, que antes do 20N tiñan solucións para todo, sabían como se arreglaba todo, vemos que non só non teñen solucións para nada, senón que no primeiro regate tiraron a toalla. Tiraron unha toalla en algo que, aparte, están engañando os cidadáns. O que se produce onte, o que se produce o sábado, compañeiros e compañeiras, é nin máis nin menos que o Goberno de España se declara insolvente para resolver as dificultades do sistema financiero español. É que a Unión Europea aproba ou propón un plan de 100.000 millóns de euros para entregarlle ao Goberno de España para que llos preste aos bancos e resolver o sistema financiero español. Non hai unha axuda directa ao sistema financiero. Non. Hai unha axuda a España, un rescate a España, para eses 100.000 millóns
a través do mecanismo que se chama o FROP, facerllos chegar a un sistema financiero que está en dificultades. Iso que vai a significar? Primeiro, que vamos a incrementar a deuda pública española en máis de 10 puntos. Segundo, que os intereses desas operacións van a computar como déficit e que ese desequilibrio de déficit o van a pagar todos os españoles. De maneira que non creo que onte fose un día para estar como estaba Mariano Rajoy reindo e dando piruetas no palco de Polonia, senón que era un día para estar preocupado e responsabilizándose por este país. España se xoga moito, pero Galicia se vai a xogar moito. Porque nós somos unha comunidade autónoma na que o noso sistema financiero, o 50% do sistema financiero galego, a través de Nova Galicia Banco, está directamente afectado por este problema. E pasamos de ver como o presidente da Xunta de Galicia e a secretaria de Estado Marta Fernández Currás nos engañaron a todos os galegos con unha auditoría pagada por todos os galegos dunha empresa que se chamaba KPMG, auditoría que trouxeron ao Parlamento para decir que en esta fusión con 1.100 millóns de euros se arreglaba o problema. Tuvo que poñer o Banco de España 3.700 millóns de euros. Pero ahora resulta que os cálculos dicen que faltan entre 4.500 e 6.500 millóns de euros. De maneira que aqueles 1.000 millóns de euros se van a convertir en 9.000 ou 10.000 millóns de euros. A reflexión é moi sencilla. Se o 93% do Banco de Galicia, Nova Galicia Banco, costou 3.700 millóns, se poñemos ahora 6.000, o 7%, en que queda diluído. Por lo tanto, vayamos ao cerne da cuestión. Vayamos e temos que exixirlle, como lle estamos exixindo, primeiro, que unha vez que se inyecte ese novo direito, ni diñeiro, a Nova Galicia Banco, temos o 100% do banco con fondos públicos. E da mesma maneira que o Banco da Comunidade Autónoma, Bankia, se vai a financiar con 19.000 millóns de euros para reflotar o sistema financiero desa comunidade, nós o que non queremos é que nos pase nada distinto deles. Se vai a subastar Bankia? Se vai a fraccionar Bankia? Non. Se non se subasta nin se fracciona Bankia, non sei por que hai que facelo co banco que ten que representar a nova financiación de Galicia. Por lo tanto, creo que unha vez que teñamos saneado, entre comillas, o sistema financiero galego, o que sería unha crueldad é que se estuvemos as duras, non estemos as maduras. Deixen ese banco para tirar da economía, do crédito e do sistema financiero deste país. É un momento clave no que Feijóo non pode fallarlle a Galicia nin volver a traicionar este país. Ele está desaparecido porque non é capaz de decir isto que estamos dicindo nós en este momento. Se me permitides, e eu sei que é un tema un pouco complexo, pero os datos que estamos a poñer encima da mesa nestes últimos 15 días, o que veñen a evidenciar é o que dixemos sempre os socialistas. A culpa dos problemas deste país non é solamente do déficit, a culpa é a deuda. E xa empezamos a aclarar. Podíamos hipotéticamente atopar un país que estuvera en déficit cero e con todos os seus membros no paro, me refiero, con todos os ciudadanos do país no paro. Temos que controlar o déficit? Sí. Como? De maneira que non sea peor o remedio que a enfermedad. Que ese control de déficit non genere máis desempleo, menos consumo, menos producción e máis desempleo. Por lo tanto, eu creo que esa é a gran diferencia entre a receta neoliberal e o modelo francés. Hai que apostar por políticas de crecemento, hai que apostar por activación económica, hai que apostar por máis fiscalidade. Hai que facerlle pagar esta crisis a quen máis ten. Impostos á banca, nova fiscalidade aos grandes patrimonios para reinvertir en políticas de crecemento. Por iso que eu creo que o documento que estamos aprobando, que estamos traballando cos sindicatos, vai ao cerne da cuestión. Vai a poñer en marcha en Galicia un proxecto de país. Un proxecto de país que, máis alá das singularidades que teñamos en cada territorio,
No que estamos todos de acordo é sistema público financiero saneado. Segundo, aposta polo crecemento e activación económica. E iso significa, compañeros e compañeiras, como veredes no documento que se vos vamos a girar, un compromiso para perderlle o medo e o pudor a que as empresas públicas tiren do emprego do crecemento da economía. Xa non vale con recortalo todo e, sobre todo, con recortalo e conseguir que afondemos en ese caixón desastre que nos leva a nosa economía. Mañá debatiremos no Parlamento outro dos piares do noso proxecto. Unha proposición de lei a Feijóo e ao Goberno Popular para blindar a sanidade e a educación. É evidente, con estas cifras e estes datos, que a sanidade e a educación non son os responsables desta crisis. É evidente que en esta dimensión de problemas, con un país que ten unha débeda de 4 billóns con B de euros, dos que como moito 1 billón é das administracións públicas, é evidente que cobrándolle aos pensionistas, cobrándolle aos enfermos, cobrándolle aos estudiantes, eso non representa ningunha solución económica. Ese é un debate ideolóxico desta dereita que, aproveitando esta crisis, quere desmantelar un modelo público que non ten nin arte nin parte. Cobrarlle a todos os pensionistas galegos e a todos os enfermos xeneraría un incremento de ingresos de non máis de 40 millóns de euros, cando o coste real da sanidade galega é de 3.500 millóns de euros. De maneira que vamos a propoñerlle mañá dúas cousas. Unha, que temos que pactar e garantizarlle de verdad a este país que sanidade e educación non llevamos a deixar que estén afectados de maneira injusta por este recorte económico. Pero llevamos a plantexar algo máis, compañeiros, que presente recurso de inconstitucionalidade, como está facendo Andalucía, como está facendo Cataluña e como está facendo Euskadi. Un recurso por invasión de competencias é un recurso que nos axude a defender aos pensionistas de Galicia, os pensionistas de Lugo e Ourense, do interior de Coruña, do interior de Pontevedra, que menos cobran de toda España, que non chegan a 604 euros ao mes, que non lle caiga encima a responsabilidade e a carga dunha crisis da que non teñen nada que ver. Por último, compañeiros e compañeiras, quero anunciarvos tamén que hoxe vamos facer unha declaración institucional dende Lugo, dende a provincia que xunto con Ourense representa magníficamente esa Galicia interior, tan necesitada de un trato diferencial, tan necesitada de un plan de equilibrio territorial que só albiscou cando gobernaron os socialistas con Emilio Pérez Touriño e que nós, que levamos no noso ADN as políticas de reequilibrio e de solidaridade, temos que poñer encima da mesa. Hai palabras que son prácticamente vinculadas á nosa realidade. Dispersión poboacional, envellecemento, caída demográfica, maiores dificultades. Temos tamén un problema de minifundios, dificultade de explotación territoriales. Por lo tanto, que nadie pense que Galicia pode haber dúas Galicias, unha que tira e outra que vai a rastro. Ou conseguimos unha Galicia homoxénea, unha Galicia onde entramos directamente os problemas deste país, ou conseguimos eso, ou estaremos lastrados en todas as súas dificultades.